Eso o comentaremos despois, pero antes falamos de novo con un integrante do conxunto cullerdense, do Aciedama. Iván Corral, que tal? Boas tardes. Boas tardes. Hola, boa tarde. Bueno, falábamos o pasado mércores, comentábamos precisamente que o partido do sábado sería unha das últimas oportunidades que vai a ter o Aciedama para sumar puntos e ao final, pois a verdade é que acertamos, non? Así foi. Sí, a ver, sempre se pode haber sorpresas, pero era das máis con máis probabilidades para obter puntos, sí. Unha victoria que, aínda que sobre o papel, parece contundente e clara, 50-42, comentábamos antes a micrófono pechado, e que foi bastante máis apretada, non? Do que parece. Sí, a ver, empezamos as dúas primeiras así igualadas, logo puxémonos por diante hasta máis ou menos a octava tirada, eles puxéronse por diante non sei se foi na antepenúltima ou así, deberon estar diante dúas tiradas ou así, na antepenúltima puxémonos nos diante, e na última ou así creo que xa foi cando ampliamos diferenzas. Por lo tanto, unha victoria moi traballada, imagino que moi ilusionante para o equipo. Sí, porque a verdade é que de reseñar que os tiradores que suelen dar, non é que fixeran mal partido, pero non estuveron quizáis un pouquiño por debaixo do seu nivel, pero o resto dos tiradores, que tamén son dos que máis dan, pero non dos primeiros, pois botaron unha man e pois, conseguimos nivelar e facer un partido por encima da nosa media e obter a victoria. Sí, dicíamos o pasado mércores que quizáis o rival era, bueno, un pouco complicado ou polo menos incierto, non? Debatir porque xuntaba partidos en os que facía moitísimas chaves, de feito, pasaba das 50, pola contra, outros nos que se quedaba en 30, non? Sí, bueno, eso son unha irregularidade propia, quizáis sobre todo nos equipos do noso nivel, non equipos de baixo nivel ou non de tan alto nivel como outros, é máis habitual. Bueno, a verdade é que, claro, sempre suele cadrar que o mellor, pois, nos partidos nos que máis tes que dar, pois, centraste máis, ou o mellor poste máis nervioso das menos, depende, eso, cada equipo diferente. E pola contra o Hacia Dama anotando esas 50 chaves que máis ou menos podemos dicir é a media de toda a tempada, pois conseguía esa victoria. Sí, a ver, na nosa media quizás este un poquinho por debaixo, pero tamén non é poñer excusa, pero resalto que dos millores tiradores que tuvemos, pois algún faltou case a mitad da tempada, se non penso que estando esa xente ao seu nivel 50-52 podíamos las dar de sobra de media, que era a que estábamos facendo en anteriores temporadas. Pois esperemos que pouco a pouco o equipo se vaya consolidando e conseguindo ese número de chaves seguramente aumentará nas vindeiras tempadas. Por certo, unha victoria que permite que o Aciedama ascenda a unha posición, de momento adiantan ao Borroa, eso sí, seguen empatados a 4 puntos e a 2 do Copaco. Vai a ser complicado, non? Dicíamos antes gañar máis partidos porque agora chegan os equipos, non? Que están aí na parte alta e xa o seguinte o novo líder. Sí, a ver, vai ser complicado, pero bueno, nós sempre xogamos para facer o mellor que podemos e mira, son partidos complicados tanto con a Aldea como co Xismo, pero bueno, nós estaremos aí a espera de que algún deles se durma, por si acaso. Pode ocurrir que non se confíen e que pode dar de novo a sorpresa o Aciedama. Dicíamos que restan 4 xornadas para a conclusión desta liga, polo tanto un mes de competición para o Aciedama menos, non? Porque descansa nas últimas 2 xornadas, pero aínda non remata a competición porque temos por diante un mes de xuño realmente completo e intenso, non? De varias citas. Sí, nós, o último partido témolo 30 de maio co Xismo, pero despois as dúas seguintes xornadas, unha descansamos pola retirada do Sagrada Familia, a seguinte a última de todo da Liga, descansamos porque xa nos tocaba por calendario, e despois veñen outras competicións que xa estaban marcadas, son voluntarias por parte da Federación, que organiza a Federación Galega de Deporte Autóctono, e claro, son pois, o mellor torneos por parellas, torneos de seleccións, que tamén é bonito, tamén se facía nos tempos de desmandade, de torneo de a selección de Cambre contra a selección de Carballo, a selección de Arteixo contra a selección de... sempre é bonito. E despois hai outro torneo, como é o do Chou, que é un pouquiño máis informal, ainda que, bueno, sigue sendo organizado pola Federación, que se apuntan os tiradores que queren, poden ir tiradores sueltos, non xógase por parellas, pero poden apuntarse unha persona sin parella. E despois ali fais un sorteo e inténtase poñer
un dos bos con un dos malos, non sería así, pero un das estrellas con un das promesas. Entonces, pues esas parellas que se determinan por sorteo, xogan o torneo e, bueno, por eso se llama o show, porque é por sorteo. Son 3 torneos que non recordo a orde, pero que se xogan a continuación do 13 de xuño, que é cando repata a Liga, en semanas consecutivas. Unha semana xogase outra, o sea que hasta principios de xullo non remata o que é a competición programada por parte da Federación. Bueno, e logo hai que engadir que tamén temos por diante o torneo municipal e que este ano de momento aínda non ten data confirmada, haberá que buscar e hai un acomodo. Sí, a ver, eu pola miña experiencia que xa levo pues, 24 anos, non é? Serán 24 edicións, quitando a do COVID, pois sempre se fixo rematar a Liga, pero claro, se hai equipos que teñan xogadores que lles interese ir a esas competicións, evidentemente non van querer ir sin os seus tiradores. Entonces, claro, haberá que buscar acomodo ou a continuación desas competicións, que xa sería, digamos, mediados de xullo, ou xogalo un domingo, que tampouco creo que sea ningún problema para os equipos. Pero bueno, eu falo de experiencia, o que se suele facer é reunir os equipos do Concello, que ahora mesmo somos 5, e máis hai que ter en conta que habería que avisar a un equipo para facer pares, un equipo invitado, facer unha reunión co Concello e determinar o lugar, o sitio, a hora e todo. E despois, en base a eso, pues, avisar o equipo invitado, sea cal sea. Pois estaremos moi pendentes e tamén cando teñamos alguna información máis ao respecto o comentaremos aquí en estes micrófonos. Pois Iván Corral, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Gracias a vos polo seguimento. Un saúdo, ata logo. Hasta logo.